Con tan só 4 anos, Manuela aterrou en Nova Jersey da man de seus pais, que tiveron que emigrar aos Estados Unidos. Aínda que se criou na cidade de Bayonne, agora vive en Springfield. Manuela ten aquí a súa familia, pero non perdeu nunca o vínculo coa terra. De feito, o seu marido, Luís, é de Celanova, e os seus fillos seguen tendo contacto estreito con Galicia. Hola Alba, como estás? Encantada. Hola, encantada. Eu nacín en Carnota, en Sofán. Pois en Sofán de Lira, de Carnota. De Carnota. Meu pai andaba no mar e non lle gustaba. Decidiron vir para aquí. Íbanos vir por 5 anos para acabar a casa en España, pero ainda estou aquí. O meu marido empezou con ese negocio, xa facía en España con seu pai. Vendemos ferro, chegou aquí a Sigiu, eu axudeille tamén. Bueno, agora vou te presentar ao meu marido, Televisión Gallega. Encantada. Chámanme Luíso Ferreiro. Luís Ferreiro, ten todo sentido. Existe, me conocen todos. Que é a nosa segunda España este pueblo. Nosa segunda Galicia. A nosa segunda Galicia, porque aquí sí. está todo cheo de galegos e portugueses, non? Chegamos moitos aquí. Traballei na construcción cando cheguei e despois cun señor, il tiña unha casa, tiña un garaxe e empezamos nun garaxe dun coche, faendo ferros, cousas pequenas, pa casas, moito pa paisanos, pa gallegos, xente máis ben que il conocía porque eu acababa de chegar, non conocía a nadie, e despois rentei isto, o primeiro garaxe que eu tuve en alquilado. Nestas dúas portas foi onde empecei, aí. E despois fomos indo, fomos deixando eses traballos así pequenos, fomos nos dedicando a facer estruturas, grandes edificios. Estes eran meus rapaces, cando os levaba de pequenos traballar. Os pais de meu marido, eles estaban en España, e se non aprendían o gallego, non podían comunicar con eles, e eso era moi importante para min, e máis para seu pai, que eles puderan ir a España e falar cos abuelos. David ainda estuvo hai pouco con súa abuela, fui a España para estar con súa abuela. Se non soubera falar o gallego, eso non sería posible. Como eran os vosos veráns? Íbamos a España de vacacións, pasábamos o verano ali prácticamente 3 meses a vez. Era a única vida que conocíamos, honestamente. No verano íbamos para ali, pasábamos ca familia que conocíamos alá. Luís sempre foi membro do Centro Orensano, que é un club aquí en Newark. Unha vez estábamos na escola de español, que estaba Gabriela, que tendría 5 anos, e unha veciña de Carnota, que se chama Juana, díxome, trae a rapaza a bailar. Desde 5 anos aquí estamos. Empezamos con baile, despois empezamos con pandereta, e despois graduamos a gaita. E agora mirando para atrás sería chulo, por lo menos poder facer o baile da cultura. Sería... Podes aprender. Sí, agora xa as rodillas xa me vou pondo vello, pero... Será increíble que teñades acento de Lira aquí todos agora mesmo. Eu non teño acento de Lira. Ti non. Tides o faer de Celanova, ti ten o faer de Celanova. Orgulloso de ser do monte. Orgulloso de ser do monte. Somos máis orgullosos de Carnota, tranquilo. Aquí temos uns cantos pescos, por aquí. Manuela falounos do Centro Orensano, un lugar onde se xuntan galegos e galegas para tomar o café, celebrar datas sinaladas e, como ben sabemos, manter viva a nosa cultura e a nosa tradición. E ata lá fomos, claro. Esta é unha familia, levámonos todos ben como a familia. Temos as festas, facemos moitas festas, facemos un agosto, facemos fin de ano. Este ano pasado fixemos o que chamamos aquí na América Friendsgiving. Os amigos celebran o Día de Acción de Gracias. Adaptámonos á cultura americana. Nós sempre celebramos o Día de Acción de Gracias. Non quer dicir que encima da mesa non había pulpo para picar, ou almejas, ou camaróns al ajillo. Eso non, pero o pavo, o puré de... Eso sempre estaba. Nós incorporamos a nosa cultura ca americana. A mí encántame ir a España e sentarme nunha terraza e tomar un café. Ese é o que boto de menos aquí nos Estados Unidos, o poder ir a un bar e tomar un café, como se fai en España, que aquí esa non é a vida daqui. Hasta o meu marido di, eu non entendo como ti que viestes de 4 anos. Tes máis ganas de volver camín. Sí.
Por moitos anos que Manuela leve en territorio estadounidense, a cociña galega segue sendo a súa referencia á hora de cociñar. E para iso ten que mercar a materia prima en supermercados como este, de raíz portuguesa. A mí gusta-me mirar o que traen de Portugal ou de España. O menú vai basado no que No que trouxeron. atopaches no supermercado, no que trouxeron para aquí. Claro, pois aquí teñen todo o Mira, a bacalao. folla do bacalhau salgado. Sí. O salmón é 11,99 a libra, que serían 24 dólares o quilo, pero este non é o salvaje, este é o de piscifactoría. E despois aquí tes a dorada, que son 18 dólares a libra. Case 36 euros o quilo de dourada. Porque ese é salvaje. Temos as castañas. Ai, castañas, mira. Estas son de Chile, que están buenísimas, que as probamos o outro día. Pero son 16, máis ou menos 16 euros o quilo de O kilo, castañas. sí. Guau. Aquí as castañas son caras. Aquí temos os grelos gallegos. Estes son Andy Boy, estes veñen de California. Está a 4 dólares, 8 euros o quilo. O quilo de grelo. Sí, que... Xa ves. Un matuxiño de nada. nada. Mira, aquí temos a carne para o cocido, se queres. Ah! Carne salgada, xa o pon Sí, está en directamente. Portugal. Antes eran españoles e portugueses, son teñen de Uruguai, Argentina. Ora hai diferentes chorizos porque cambiou. Claro, A xente vai cambiou cambiando. a xente que vive aquí. Claro, a Porque- emigración. Os que estaban foron para outros pueblos. É que a xente marchou para as aforas, comprou outras casas, pero gustalle vir comprar, a todo mundo lle gusta vir comprar aquí igual. Aí sí. Un nómada sin rumbo, la energía negativa yo la derrumbo. Moitas grazas por acompañarnos hoxe todo o día, por levarnos de compras ao supermercado. Eu creo que agora é o momento de que lle mandes aí un bico a túa xente que aínda tes ali. Ainda teño lá en Lira, en Maceiras, teño familia aínda, e a miña sogra que está en Paizás, e a familia toda, un abrazo e pensamos en ti. Pois un bico. Chao, chao. Se falamos de gastronomía entre Carnota e Nova Jersey, cal prefires? 100% a galega. E os prezos onde están mellor? Está caro en todos os sitios. Non se pode escoller, está caro en todos. En canto á festa, As festas alá son moi bonitas, sí. Aquí non hai festas como alá. onde é máis hospitalaria a xente? Buena xente en todos os sitios, boa xente en todos os sitios. Con que humor quedas? Oh, gallego. Hai cada un. E que clima escolles? Lira, aquí fai moita calor no verano e moito frío no inverno. E moita neve.